Ribeira contou no día de onte coa manifestación convocada pola CIGA. O sindicato reclamou neste 1º de maio a derrogación da reforma laboral e políticas contra os recortes sociais na sanidade. Centos de persoas percorreron no día de onte as rúas de Ribeira para reclamar a derrogación da reforma laboral. Igualmente, pediuse poñer fin aos recortes sociais, especialmente no ámbito da sanidade. Durante o percorrido, puidéronse escoitar berros contra o goberno central coa intención de poñer fin a estas políticas. Despois de pasar por varias rúas do municipio, a manifestación rematou fronte á casa do concello. Alí, o responsable do sindicato na comarca, Xan García, sinalou que a mellor maneira de avanzar para recuperar os dereitos é mediante a contestación social. A maneira de avanzar é mediante a contestación social, é mediante a movilización, como temos demostrado nestes últimos tempos desde a CIGA, cos traballadores e traballadoras das ambulancias que estuveron en folga por unhas condicións dignas, por un servicio público aos enfermos dignos e por as súas condicións que estaban en situación de precariedade, e demostraron o que podían facer e o fixeron. Tamén nos demostraron outros colectivos e outros sectores. Sin ir máis longe, o 8 de marzo, as mulleres desta comarca, convocadas pola CIGA, deron unha resposta masiva no pobo de Rianxo como tiña que ser. E nós non vamos a parar. Na praza do concello volveron a cantar consignas contra as políticas dos gobernos centrais.